Compañeiros, xa volveu a luz prácticamente en toda Galicia, pero aínda hai algún concello que non ten luz, como por exemplo este, de Touro, que, a hora que se fixo esta reportaxe, que foron as 13:12, aínda seguían sen luz. A 1:10, e Touro aínda está sen luz. A 1:10 en Touro ainda estamos sin luz. Tampouco hai cobertura nin nada. Non hai nada. Compañeros, estamos no supermercado en Touro, un supermercado que é o único sitio en Touro que ten luz polo xerador que acabamos de ver aí fora, eh? Sí. Fiches a hora que é a 1 da tarde. Sí, sí. Prácticamente o 97% de Galicia hasta ahora xa ten luz. Manda, carallo. Boa expresión, eh? Eu creo que non se pode relatar mellor. Manda carallo. Compañeiros, a 1 da tarde e os bares de Touro seguen sen luz. Como se traballa sen luz? Como se pode. Cafeteira non vai. Cafeteira non, de pota de toda a vida. Bota de toda a vida. Un refresco tal frío, claro. O hielo ainda se O xeo conserva. ainda se conserva. Sí. E a xente segue vindo ao bar, pero non desistes de abrir o negocio, eh? No, claro, que vas facer? Fixadevos. A 1:01 da tarde aquí en Touro, e xa vedes, o centro de saúde continúa sen luz. Nosotros llevamos más de 24 horas sin servicio eléctrico, estamos atendiendo principalmente las urgencias vitales, hacemos la consulta médica, pero poco más. No puede hacerse un trabajo normal porque no carecemos del servicio eléctrico. Trabajar así a mínimos es muy complicado. Compañeiros, isto é unha fantasía. O trator que lle dá luz á panadaría. Levades máis de 24 horas sen luz. Ai, sí que levamos. Témolo sempre porque isto suele pasar moitas veces. Se temos pedidos non podemos perder eses pedidos. Entón, nós na casa temos o generador e cando pasa unha cousa destas, pois subímolo e imos compaginando un pouquiño. Xa che digo, cando hai temporal, Tamén os bares. Touro é o último sitio que volve a luz. volve a luz. Compañeiros, acabamos de topar esta veciña en plena rúa, en pleno paseo matutino, que nos acaba de decir que acaba de volver a luz hai un minuto. Son as 13:39, así que as 13:37 en Touro, o último concello, volveu a luz.